se fala desta cidade e de misterios, todos pensamos no códice, non? No roubo do códice, na literatura que se fixo ao redor, nas series que se fixeron ao redor, pero moito antes do códice houbo outra desaparición tamén na Catedral de Santiago que daba ou dou para facer, cando menos, este magnífico libro que se chama A viaxe a fin do mundo, de Manuel F. Rodríguez. Benvido a Santiago, sí, hoxe imos falar co seu autor. Manuel Rodríguez, antes do códice xa había un misterio, e máis, que a día de hoxe segue sendo un misterio. Sí, sigue sendo un misterio porque é o roubo, bueno, en realidade a Catedral de Santiago sempre foi un puro misterio, non sei se outras, a de Santiago que coñezo ben, sí. Bueno, este foi un misterio máis, pero foi un misterio especialmente significativo porque se supuxo a desaparición, o roubo dunha cruz que era a xoia máis antigua da Catedral de Santiago, non? Entonces, nese sentido, foi importante, además era unha cruz, xa hubo anticipando, que adorada polos peregrinos durante moitos séculos. Esta era unha cruz que desaparece en 1906, non? Efectivamente, sí. É unha cruz que ten xemas grega, que ten xemas moi valiosas, non? É unha cruz de gran valor económico. E o primeiro, cando roubaron xa non, deso podemos falar, sí. Ah, vale. Entón, por que se pode roubar esa cruz? Esa é a pregunta que nos facemos todos, e que me fixen eu especialmente, que deu lugar a esta novela. O sea que o roubo realmente non se soubo como se produciu. É unha novela, incluo moitas citas reais da prensa, prácticamente todas as citas que aparecen na novela son auténticas, son extraídas da realidade, e nese sentido, nas propias citas, que leo o libro xa vai a ver que é todo unha pura contradición, non? A prensa un día dicía unha cousa, outro día dicía exactamente a contraria, e ao final o que quedou demostrado, eso sí, é que se dixo que se roubaran máis cousas, o sea, querendo demostrar que fora un roubo de moitas cousas, de moitos relicarios, porque o roubo foi na Capela das Reliquias da Catedral, e ali o que había eran relicarios esta cruz é un relicario. Esta cruz é que ese é outro misterio. Supostamente era un relicario porque desde o século final, máis ou menos, non sabemos exactamente, non hai o dato, desde finais do século XVI, principios do XVII, superpúxoselle unha cruz latina, unha cruz con un Cristo de ouro, e dentro dese Cristo había unha reliquia do Lignum Crucis. Rarísimo, porque non conocemos outra cruz grega tan maltratada, porque supuxo destrozar a cruz, non? Tú imagínate clavar ese, además ocupaba casi toda a superficie. A cruz grega, a gran xoia, adorada polos peregrinos hasta ese momento de maneira moi especial, ademais moi intensa, quedou oculta. E por eso, ao incorporarse esa reliquia, pasou a formar parte do relicario. Foi como unha especie de reconsagración da xoia moi extraña. Eu trato ese tema na novela. Esta peza desaparece. Sí, pero cando desaparece, que era o que iba a decir, que é o dato importante, non? Dixéronse dúas cousas. Unha, que se roubara solo a cruz, perdón, que se roubaran varias reliquias, varios elementos do relicario, e que naquel momento, para que a xente se faga idea, naquel momento roubar esta cruz en 1906 sería tan ou máis importante que roubar o códice. Foi un fito, non? Sí, pero roubar a cruz como valor simbólico, como valor para os peregrinos que a adoraran durante milenios. Tiña unha carga emocional, unha carga vivencial intensa, intensísima, como ninguna outra xoia quizá de España. Era como se roubaran o apóstolo de darlle os abrazos, non? Sí, pero o que era importante é que se dixo que roubaran, o que iba a dicir, que roubaran outros elementos do relicario, despois demostrouse que non, totalmente quedou demostrado que non, máis tarde, co tempo, e tamén se dixo que a roubaban por o seu valor. E realmente, prácticamente, quedáballe moi pouco ouro, foranlle roubando láminas, foranlle roubando casi todo o disco, as peras preciosas, prácticamente era unha cruz degradada, encima máis degradada aínda, porque, como dicía antes, hasta que López Ferreiro se apiadou de ela en 1891 lle retirou ese crucifixo porque viu que era unha verdadeira salvajada, a cruz era unha cruz absolutamente condenada, por así dicilo. E todos esos elementos son moi interesantes para elaborar unha novela. Entón, a cruz desaparece.
Non? Esa é a realidade, non? Sí, O que estamos a desaparece, falar- nunca máis se soupo. Nunca máis se soubo. O que estamos a falar ata este momento é a realidade, o feito. Este feito real sucede en 1906 e Manuel Rodríguez, que é un gran estudoso dos temas xacobeos, ti tes unha enciclopedia ao redor do tema do xacobeo. 18 tomos. 18 tomos que se vendeu en toda España. Tes tamén unha guía sobre lugares xacobeos. A primeira guía que se realiza en Santiago sobre lugares xacobeos porque era unha necesidade, ademais, non por outra cousa. Da que se bebe despois moita xente está a beber desa guía. Cada vez máis. Estou contento, orgulloso por eso. Falaremos dun lugar do que xa falamos no seu día aquí nesta televisión, dun lugar moi xacobeo que moitos descoñecemos que existe como o cemiterio dos peregrinos, que está aquí o carón, e que esta novela remata, creo, nese lugar. Non cho vou a decir. Pero algo sucede por aí. Sí, algo sucede por aí, sí, vale. Sí. Eu tampouco quero saber moito, que eu quero lela e Non disfrutala. cho vou a decir porque a xente, os que xa leron, dícenme que lles gusta moito o final, entonces vale, non queremos saber o final nada é sagrado. Non queremos saber nada máis. Pero, vale, entón, ti eres un home que se interesa moito polos temas xacobeos e supoño que toda a tradición xacobea ten mil historias cheas de paixón e moitas de misterio. Sí, é que o fondo da novela, todo o fondo está basado en elementos reais. En 1900 o parte do roubo, que foi real, evidentemente. Depois a novela ten unha continuidade, suceden moitas cousas no 1906, no período, o protagonista é un xornalista, como a nosos dous, que é un mundo que eu conozco ben, entonces, bueno, quixen que fose un xornalista, e porque ademais na prensa vin que as contradicións eran constantes, non? Pero un xornalista en 1906? Sí. Non é un xornalista no 2006? No, tamén hai no 2006. Hai un no 2006. A novela ten un tono circular, claro. A novela é como circular, non? O que comeza en 1906, de alguna maneira, con personaxes parecidos ou idénticos ou vinculados, se resolve 100 anos despois. 100 anos despois, por o simbólico da fecha, da data, renace o interese por esa cruz. Tampouco vou explicar por qué. Entonces, de alguna maneira, unha serie de personaxes que na distancia están vinculados cos personaxes de 1906, pois resolven o que tiñan que resolver. E agora tamén ten un momento, outro dato curiosísimo, tamén moi significativo, que o que era o retablo onde estaba a cruz. Eso contaremos agora, pero espera, vale. Ia che preguntar unha cousa sobre o final, cousa que nunca fago, preguntar sobre o final. Para resolver esta historia que non está resolta, que está inconclusa, non, pero na novela ten que ter unha resolución, que fixeches? Deixaches voar a túa imaginación ou fixeches o final máis coherente ca historia, ou o que ti pensabas que, lóxicamente, por todos os datos que tes, isto foi o que pasou? A trama deixeime levar pola trama, a mí mismo me atrapou a trama, teño que dicilo, non? E deixeime levar pola trama, pero tamén voei sobre a documentación, documenteime moitísimo, hasta, por exemplo, a novela ten parte da acción transcorre en Vilagarcía, en Carril, que vai ser clave no desenvolvemento que me estás a da contar? novela. Entonces, aí tamén me documentei aí. Pero isto é moi importante. Moi importante, pero teres de Carril, non? Son de Carril, claro. Isto é moi importante. Estás obrigado a lela, a cabala xa, canto antes. Parte da acción transcurre en Carril. Sí, unha parte, pouca acción, pero moi significativa no transcurrir posterior da trama, sí. É basada en feitos reais, ti saberás, eres de Carril, saberás que entre 1870 tamén o ferrocarril tamén está perfectamente documentado. Eu fixen un blog, que mellor me olvido de dicilo, que se titula A viaxe a fin do mundo, simplemente con poñer en internet, en Google, A viaxe a fin do mundo xa aparece, donde están todos estes datos documentais. Están todas as citas da novela, porque casi todas, como decía, son auténticas, están identificadas aí. Todo que é a cronoloxía da novela, a real, a auténtica, o fondo sobre que se sustenta a novela, ou a estrutura do edificio, está perfectamente identificada. Os personaxes reais, bueno, pois en Carril, na Ría de Arousa, entre 1870 e 1930 e algo, sabes que todos os anos, quen facía escala? Durante un mes e medio, dúas, a Royal Navy, na Ría de Arousa. Os ingleses todos. Eu no blog tamén incluyo algunha foto, hai unha donde estás, de 1904, creo que é, donde está a Ría de Arousa chea de buques de guerra ingleses, todo tipo de buques. Está o cemiterio dos ingleses, estaba a navieira de como se chamaba? Turlock. Sí, os que construíron que eran os avós de... Claro, está citado na novela tamén. Os avós de Cela, non? A línea Galaico británica de... Sí, bueno, pois
alguén vai tamén nese tren e vai a Carril e vai a Vila García. Por que? Porque os ingleses, sabes que, ingleses británicos, chamémoslle, peregrinaban a Santiago. Sempre que viñan era raro que un grupo de mariñeiros, de marines, católicos, a veces non católicos, a veces católicos e protestantes, a veces incluso casi únicamente protestantes, peregrinasen a Santiago. E cal era o motivo da peregrinación? Era que recordaban as bellas relacións que os marines e os mariñeiros ingleses tuveran con Santiago. A primeira canción mariñeira inglesa máis antigua que se conserva está dedicada ao apóstolo Santiago, do sur, da zona sur de Inglaterra, da zona sur do que é hoxe Cornualles. Por que despois dunha... non, algo que tiñes que contar. Entonces, bueno, evidentemente, na trama da novela esa vinculación cos británicos, que a Royal Navy, que as peregrinacións da propia Royal Navy, que vían a cruz, e despois de 1906 non lle la poderon enseñar, non poderon nin orar ante ela, pois parte, lóxicamente, da novela, porque son parte da novela, porque ademais, realmente quen adoraban a cruz eran todos peregrinos estranxeiros, franceses, alemanes, ingleses, basicamente eso. Es isto, fose pouco misterio, e que claro, xa o saben, esta novela é o agasallo ideal para estas navidades, para este Reis. Moitas gracias. Claro, é que se pensan que xa con este Estáse misterio... vendendo ben, estou contento. Bueno, vais a vender mellor, porque, insisto, esta é unha novela para calquera da familia, pais, adolescentes, ten misterio, ten acción, ten historia, ten amor, tamén, ten de todo. Entón, se lles parece que isto xa era un bo misterio, ainda temos máis, porque anos despois do roubo, prendeu lume o altar maior, non? Prendeu lume non o altar maior, non. O retablo. O retablo das reliquias que, bueno, pero despois do altar maior, despois que por certo o altar maior ten gran protagonismo na novela, non vou dicir máis. Bueno, pois é que unha gran parte da acción transcorre na catedral desos tempos, non? Bueno, pois ardeu en 1921, tamén casi nas mesmas datas que roubaron a cruz, 15 anos despois, ardeu dunha maneira tamén absolutamente misteriosa. Nunca se resolveu o roubo. Tamén se dixo que arderan os relicarios, despois de novo se demostrou que non arderan casi ningún, ou que arderan algúns e outros non. Cousa extrañísima, non? Tamén foi extrañísimo como ardía un relicario dunhas madeiras tan nobles. Era o mellor relicario que había, o mellor retablo que había na catedral, e non, ademais, nunca se conoceu que houbera outro incendio anterior ou posterior dun retablo da catedral, non? Ademais, era a capela máis vigilada, porque había reliquias de gran valor e despois os propios relicarios tiñan gran valor, a maioría máis valor material, monetario, que a propia cruz de Alfonso III, a cruz grega da que falamos e da que parte a novela. A cruz de Alfonso III. Xa ben, o sea que eso tamén, evidentemente, comprobas esos datos, como comprobei na prensa, en algunha documentación máis, e dices, bueno, pois, evidentemente, que pasou? Houve unha relación entre o roubo e o incendio, o lume? Pois, bueno, na novela aporto as miñas teorías, non só teorías, senón que forman parte da trama. Unha historia chea de misterio, de historia. Estamos en 2006. Do roubo da cruz de Alfonso III en 1906, que ata ese momento era a cruz venerada por todos os peregrinos, que hoxe en día xa non lembrábamos nada dela, pero que no seu tempo, durante moitos anos, foi venerada por todos os peregrinos. A desaparición desa cruz, que xa non tiña o valor monetario que se supoñía que podía ter, que nunca apareceu. Da queima do retablo, anos despois da queima do retablo onde estaba esa cruz, de chegada de ingleses naquel tempo a Ría de Arousa que viñan peregrinando ata aquí, e despois na cabeza de Manuel Rodríguez, pois como 100 anos despois todo iso resolvese, pero bueno, que é unha novela circular en 3 tempos, insistimos. Esta peza, A viaxe a fin do mundo, de Manuel Rodríguez, editada por Volanda, pode ser un agasallo ideal para este Nadal. Despois da enciclopedia, despois da guía, por que? Por que facer novela en unha novela tan complicada? Porque hai moita documentación nela. En primeiro lugar, porque eu son xornalista e teño un fondo de vocación literaria, non? Eu creo que todos os xornalistas o temos, non? Podémolo desenvolver ou non. Eu tardei moitos anos en desenvolvelo, pero ao final desenvolvino. E tamén por agotamento. Eu necesito escribir, escribo todos os días.
publiques ou non. Entonces, como necesito escribir, estaba agotado da enciclopedia, foi un traballo de chinos, de verdade, descomunal, con 3000 e pico entradas, que busquei unha por unha, escribín a mitad, prácticamente, un pouco máis da mitad, busquei os autores, negociei cos autores, movín tal, e todo isto para cumprir un tempo determinado que non me podía escapar, non? Pois foi agotador. Despois fixen a guía, fixen outras cousas, pero fixen tamén a guía da cidade, bueno, non sei, necesitaba creía que ainda non dixera todo o que había ou que eu consideraba que debía dicir sobre esta cidade, e a novela, estos feitos que acabamos de comentar tan atractivos, pois foron os que me deron pé a escribir placenteiramente, aínda que son 500 páxinas, non? Antes de que me esqueza, que despois podemos volver, que haberá xente que de repente diga, pero esta cruz existe hoxe en día. Sí, hai unha réplica. Bueno, hai dúas réplicas. Unha que é moi deficiente, de moi mala calidad, a propia catedral a recoñece, que está actualmente no propio retablo das reliquias, que construíuse un retablo neogótico posteriormente para sustituir o Cardera, e, bueno, aí está. É unha réplica deficiente. Hai outra máis na catedral, e despois a réplica moi ben feita fíxose no Xacobeo, que é onde eu traballo, cando Xacobeo, en fin, traballaba neste tipo de cousas, con esas actividades culturales que hoxe non é así, pero naquel tempo que sí se facían estas cousas pola vinculación desta cruz ao peregrino, cos peregrinos estranxeiros, insisto, sobre todo, foi unha cruz de peregrinos estranxeiros. Pois fixen unha réplica en 2004 aquí en Santiago, a xollería, pois non me acordo agora, a xollería Losada, bueno, está no blog tamén. Sí. Poden mirar este dato quen estén interesados, unha réplica preciosa, maravillosa, cos datos que había, que non eran moitos, non? Pero, bueno, interpretando eses datos, pois fixos unha réplica de ouro e perlas preciosas, e perlas semipreciosas, que é preciosa, que está no Xacobeo, e que, bueno, ahora, posiblemente, bueno, fálase de que pode ir á catedral, non sei se a raíz da novela, pero, bueno, dunha cosa estou orgulloso, renaceu o interese por esa cruz. Eso xa, polo menos, hasta aí chegamos. Entonces, ahora renaceu ese interese pola esquecida cruz de Afonso III, a cruz grega de Afonso III, e hai esa idea, estáse barallando a posibilidade de que poda ir á catedral, teria que ser consagrada, lóxicamente, ou que poda formar parte do patrimonio cultural incorporándose ao novo Museo das Peregrinacións. Tamaño? O tamaño, 45 aproximadamente. Non era moi grande. Non, que va, era unha cousa así, máis ou menos deste tamaño, non? E con un disco central como as cruces gregas, e os brazos trapezoidais, porque estas cruces gregas cristianizadas, a súa orixe é pagana ou precristiana, non hai que dicir, porque a mí pagana parece que está enfrentado ao cristianismo, non, precristiana, que eran cruces de representación solar, non? Además, guarda moi ben, nos estamos no occidente medieval, no extremo occidental medieval, que era o occidente que marcaba o propio camiño solar de cada día, non? Era esa vinculación con ese renacer, co renacer da luz, en fin, todo eso está moi presente na novela. E a reproducción que fixo Xacobeo tamén está feita en ouro? Sí, é unha verdadeira maravilla. A min gustaríame que, eu non vou entrar se debe estar na catedral ou no Museo das Peregrinacións, pero creo que si debe exhibirse, porque forma parte, aínda que é unha réplica, lóxicamente, pero forma parte da tradición e do mito da peregrinación a Santiago, do mellor da peregrinación a Santiago, do máis europeo da peregrinación a Santiago. A viaxe a fin do mundo, de Manuel F. Rodríguez, editado por Volanda, unha historia de misterio ao redor da cruz de Alfonso III, que foi roubada no ano 1906, pois a partir dese feito real e da queima do retablo que albergaba, do retablo das reliquias, que albergaba na capela das reliquias. Esa peza, en 1921, pois alrededor destes feitos, Manuel elucubra un thriller o máis puro estilo dos mellores thrillers, non vou dicir o máis puro estilo do outro título, non, o máis puro estilo dos mellores thrillers. Facemos un pequeno parón nesta conversa, imos con outros contidos e continuamos a falar con Manuel. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. 5 plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español. Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Se vendéramos os libros ao peso, forrábamonos hoxe. Hoxe sí. De feito, sabiche que cambiamos incluso de escenario, porque senón
Ia A ver ser como presentamos esto, así na man. sacar Sí. isto. Datas de agasallos, que mellor que agasallar libros. E moitas veces pensamos que o único tipo de libro que se pode agasallar é a novela que está de moda, o bestseller, pois non, hai un mundo aparte de libros moitas veces nos que prima a fotografía, nos que prima a imaxe, ou nos que prima tamén o libro como obxeto. Os imos a regalar libros obxeto con información, moito deles. Imos a regalar, non imos a agasallar nada, Imos a dar ideas presentar. para... Por cal empezamos? Eu creo que por este pequeniño, verdad? Cartografía del mundo. Efectivamente, isto é unha cartografía. Hasta é complicado, incluso se queremos ensinar algo, vai ser complicado, Non, pero bueno. podemos. Isto ven sendo, pois eso, unha historia da cartografía, desde os primeiros mapas dos que se teñen constancia. A ti gustache moito a cartografía? A verdade é que é curiosa, porque digamos que ahora con isto do Google Maps e todas estas cousas así xa se poden ver por internet, pero era un xeito de viaxar ca imaginación, Claro. non? É dicir, ti nunca fuches a tal país, colles un mapa e dices, pois mira, aquí está tal. Era como situarse realmente un mundo do que falamos, pero que non coñecemos, que coñecemos aquí ao noso arredor, e dices, pois hai cousas... E cada vez que falas de cartografía, tes como un entusiasmo, cando falabas daquela cartografía galega, aquela cartografía española que fixera... Sí, pois agora sí, esta. a verdade é que sí. E eu marquei, pois mira, dous, por exemplo, Ajá. os dous, digamos, que nos tocan por aquí máis cerca. Sí. Porque hai mapas, chamou a atención, por exemplo, hai os primeiros mapas, mira, antes de falar deste que Sí. marquei, pois aquí hai un que me chamou moito a atención, porque resulta que o original Sí. estaba feito con seis peles de vaca. Ajá. Pero eso perdeuse pois nun bombardeo da Sí. Segunda Guerra Mundial, que é unha pena, entón consérvase unha reproducción, pero non original. E este? Este, por exemplo, é o Atlas Catalán do Mediterráneo de África do Norte, do 1375. Mi madriña. Entón, bueno, a verdade que... E o seguinte? E o seguinte, pois mira, mapa facsímil de España e África del Norte en 1497. 1497. Toda España. E o alguén co E pintou todo. África do Norte. Por iso digo que é un xeito de Finisterra. poder viaxar. É o único que logro entender aquí. Sí, hai unha cousa curiosa, e é que os nomes, ti agora colles un mapa Sí. e están todos á vista, así, non? Sí. Aquí, se te fixas, están ao revés. Claro. Porque os mapas o que se facía era irlles dando a volta. volta. Entón, por eso... Pois esta é unha idea de agasallo, cartografía del mundo. Xa vedes que é un señor libraco. Dicir unha cousa, estes libros enganan moito, parecen que polo tamaño son libros carísimos, complicadísimos de poder mercar, pero bueno, son entre prezos a verdade é moi que son precios axeitados. moi axeitados. Para que o libro Cartografía del mundo, que mellor regalo que coñecer como imaginaban ou como vían o que tiñamos ao noso redor, pois xente de antes. Falábamos de libros obxeto E outra das nosas propostas de hoxe, pois é este, é Historia do Mundo en 1800. Ajá. Aquí falábamos de cartografía desde os inicios, pois aquí falamos da historia do mundo desde os inicios coñecidos, non? Mira, brin así de casualidade unha armadura ecuestre. Vedes o que é isto? Pois o mellor non sodes quen de aínda situalo. Isto é do Imperio Romano. Aquí ven un debuxo dun cabalo e a localización deste obxecto de guerra que iba aquí no fuciño do cabalo. Isto era do Imperio Romano. Por Por exemplo. eso falamos da historia do mundo. Rollo Os samurai, samurais, todo. o Pacífico, a moda, por exemplo, moda para el pueblo, toda a explicación de... no siglo XX a moda democratizouse, as clases desaparecían, tal... Eche ben bonito este libro, Despois ve unha parte como de cronoloxía. Sí. Bueno, xa estou Digamos, todo. reducindo. Explica. No, realmente era eso. Mira, si botas un vistazo, ven en 6 bloques, que serían as primeiras sociedades de 20.000 a 700 antes de Cristo, as civilizacións antiguas, dos 700 antes de Cristo ao 600 despois de Cristo, o comercio e imperio, dos 600 ao 1450, ilustración e imperialismo, 1450 a 1750, industria e independencia, ata 1900,
É un mundo máis pequeno, do 1900 ao presente, cas novas tecnoloxías modernas e todo. Mais sempre, xe que falábamos de moda, pois hai outro libro que céntrase exclusivamente neso, no mundo Na historia da moda. Hai outro que, por exemplo, fala dos planetas e do sistema, unha guía visual definitiva, o sistema solar. Cociña, 500 recetas. A min, este libro gústame cando veñen moitas veces a preguntar para xente que non sabe cociñar, e tal, porque este é totalmente visual. É dicir, desde os ingredientes que os poñen en cacharriños para que se vexa, hasta todos os pasos van perfectamente fotografiados hasta dar o resultado da receita final. Vieiras con allo, pois ven todo, ou calamares o allo. Ou polo con albahaca. Ven todo perfectamente. Todo perfectamente explicado neste libro, Escuela de Cocina, 500 recetas paso a paso, 3000 fotos básicas, pastelería, italianas, orientales, asiáticas, españolas, verduras e peixes. Tamén el gran libro del cuerpo humano. Me diredes que non hai para todos os gustos. Modern Fashion Illustration. Hai de todo, unha cousa de música. A verdade é que sí, unha historia visual da música. Está moi ben tamén. O sistema, digamos, da publicación é parecido á historia do mundo en 1700, entón vai por épocas, desde os instrumentos aos estilos musicais. Todo. Pero mirad que bonito, Tienes que facer un tonte. Bueno, ahora non me sale a banda sonora. Agora que está de moda, non? Estás lista? Veña. Universo Star Wars. Universo Star Wars, un libro... Personaxes, criaturas, localizacións, tecnología, vehículos... Eco prólogo de Anthony Daniels, que era o señor que ia dentro de C-3PO, que o droide, bueno, o robot dourado. Sí, o robot dourado. Pois, xa vedes, personaxes e criaturas, localizacións, tecnologías, vehículos... Todo. E aquí dentro tedes todo, pois, todo explicado sobre Han Solo, sobre os diferentes planetas, a tecnoloxía. Estreouse o pasado venres. Efectivamente, pois así. Non sei nada, aquí temos creo que xa Mustafar, este é o planeta onde Anakin, que a mí gusta moito, onde Anakin Skywalker acaba convertido en Darth Vader. Este non é un spoiler porque todo o mundo xa o sabe a esas alturas. As series animadas, bueno, todo o universo Star Wars. Agora que pasou a man da Disney, pois Disney fai caixa, pero sacan esta maravillosa guía. Teño que decir que este é un... Pero podes asegurar que esta temporada saíron moitísimos libros. É que dende que Disney se fixo cos dereitos. E este ten de agasallo, aquí podedes velo, unhas láminas exclusivas. Este Harrison Ford, na rodaxe. E este Yoda, tamén na rodaxe de Star Wars. Pois xa vedes, ideas para agasallar a un prezo estupendo. Tedes que pasar por libraría e preguntar os prezos, pero son prezos que en moitos casos, non sei, vamos a mirar este, por exemplo. Vamos a mirar este, pois non chegan aos 30 euros, pero... Mira, ao mellor para, quizá o que máis sorprende é o da cartografía. Sí. Sí, porque son 49 euros. E mirade que libraco. En proporción... Porque tamén vou che dicir unha cousa, se non che gusta a cartografía, para facer pesas, non, pero é un libro precioso. Xa vedes, grandes ideas. Fotografía tamén. Historia da fotografía, e que hai para todos os gustos, para todo tipo de públicos. Libros maravillosos para agasallar. E se non sempre podemos ir a típica novela que este de moda ou que nos guste o autor. Fixen exercicio, Sí, hoxe tanto... Ata vindeira semana. Hoxe acompáñanos Manuel Rodríguez, que ven a presentar a súa novela A viaxe a fin do mundo, que se non escoitaron falar dela, extrañame. Recolle un feito real que foi cando en 1906 roubouse unha cruz, que era a cruz de Afonso III, unha cruz grega, unha cruz que tiñan os peregrinos estranxeiros auténtica devoción por ela. Esta cruz desaparece en 1906, no 21 o retablo que recollía esta cruz, que o retablo das reliquias, arde, e Manuel colle estos feitos e supón o que pudo suceder, porque a realidade é que a día de hoxe a cruz non apareceu. Esa é a realidade. Pero na novela temos unha explicación porque é unha auténtica novela de misterio situada aquí, en Compostela, en Galicia, Vilagarcía, Carril e noutros lugares. Ti traballas con moita documentación. Sí, eu procurei... Como ordenas todo iso?
traballei con moita documentación porque o roubo é real, o incendio, o lume foi real, en fin, o fondo, todo o fondo que está detrás da novela, a Royal Navy é real, Sí. todo o fondo, os lugares casi todos son reais. Claro, pero ti decías antes, por exemplo, dicías, a novela transcurre moito na catedral daquela época. Sí, claro, de Claro. 1906 e sobre todo de 1921. Claro, ti tens que saber como era a catedral. Pasan cousas... Como sabes ti como era a catedral de 1900? Hai fotografías, por exemplo? Sí, sí, non hai ningún problema. Eu estou, hai É guías, doado. hai guías, evidentemente, son moitos anos de coñecer a catedral, ademais, a que se podía ver hasta aí dentro dunhos anos, O sexa, cando non estaba casi todo como está ahora. Para min, bueno, a catedral ten que vivir, pero bueno, está moi musealizada, O sea, e os peregrinos perderon moitos espacios, que tamén aí se cita. esta novela solamente a poderías ter escrito agora. Pois seguramente, hai 20 anos non, desde Claro, logo. non tiñas coñecementos, claro. Non. Esta novela eu creo que funciona, porque hai moita imaginación, pero hai moita, como dicía antes, moita documentación. Hai moita en ambos casos. Que mudou da catedral de 1921 a de hoxe en día, por exemplo? Pois mudou moitísimo. Daquela era unha catedral onde tú podías entrar e salir. Bueno, hai personaxes que non vou a citar, en fin, que viven esa vida na catedral, que forman parte da propia catedral daqueles anos, do 6, do 21. O que mudou é que era unha catedral libre, era onde hoxe están, por exemplo, os museos da catedral. Mira, lín hasta guías estranxeiras de peregrinos das dúas primeiras décadas do século XX que deixaron relatos, un deles que veu en 1929, por exemplo, perdón, en 1919, un francés, preciosa esa guía, unha xoia, recomendo, non recordo agora o título, pero se non daba porque é unha auténtica maravilla. O coñecemento que demostra ese peregrino francés que ven en tren, pero que lle hubiera gustado vir camiñando, relata el como os antigos peregrinos, dunha maneira romántica, preciosa. Bueno, pois ese home entra un día por onde se entra o museo da catedral e sale no claustro e despois entra nas naves, vai ao altar maior e non ve a nadie. Esa era a catedral, unha catedral maravillosa, podía subir aos campanarios, ás torres, en fin, daquela catedral estuvo durante varios séculos, estuvo con tellas sin recuperar o tellado, a coberta de granito como ten agora, non, tipo escalonado, por motivos defensivos, pero tamén por motivos de que se quedaban os peregrinos. A catedral estaba completamente saturada, sobre todo na Edade Media, e tamén en algúns momentos dos séculos posteriores, e no Brau, os peregrinos que querían facer vixilia na catedral, porque despois de estar meses e meses camiñando desde Francia, desde Noruega, desde Islandia chegaban peregrinos. Bueno, pois, evidentemente que menos que pasar unha noite ao lado do apóstolo, pero había tanta demanda que era imposible. Entonces, algúns acababan dormindo nas cobertas da catedral. É moi significativo o valor que tuvo neses momentos, en algúns momentos, a Cruz dos Farrapos, por exemplo, tamén está na novela. Mira unha cousa, para ir pechando esta conversa, isto é A viaxe a fin do mundo, a primeira novela, que non o primeiro libro de Manuel Rodríguez, que é un experto en temas de Xacobeo, como dicía, xa ten publicada unha enciclopedia de 18 tomos, era, Sí, non? non me recordes. 18 tomos de enciclopedia, a única guía sobre espazos xacobeos daqui de Compostela, que hoxe en día moitos están a beber de todo o traballo que leva feito Manuel ao redor deste tema, e publica agora a súa primeira novela que se chama A viaxe a fin do mundo. Entón, na viaxe na fin do mundo, que é un libro escrito en galego, cun galego moi accesible para todo o mundo. Sí, eu procurei que sí, dentro do normativo, claro. É un libro trepidante, un libro de historia. Eu creo que trepidante sí é. Fala de historia, pero é un libro trepidante, un libro que mezcla historia, acción, amor e recupera un fito histórico que moitos de nós descoñecíamos, como era o roubo desa... Sí, además, eu estou contento, entre outras cousas, creo que o dixen antes, pero se non repito, por reivindicar, por volver a poñer no mercado, digamos, esa verdadeira xoia, sobre todo, non tanto polo valor que falaba antes, material, como por o tremendo valor simbólico. Hai algún relato de peregrinos do século XVI, XVII, que incluso a confunde, non? Bueno, ingenuamente, sabe Dios que lles contaban na catedral cando chegaban, non? Que lles contaban de todo, Claro. As mentiras máis impresionantes. Bueno, pois o mellor polo que lle contaron, incluso chegan a pensar que era crudo o apóstolo Santiago cando estuvo Pensaban peregrinando. que era crudo. Entonces, bueno, xa te podes imaginar.
Manuel, moitísimas grazas. A vos. Por vir e por recuperar parte da nosa Bueno. historia e novelala e facer algo así como moi Bueno, atractivo. gracias por, como dicen por aí, por darme esta oportunidade. Por Carlos, suposto. gracias. Por suposto. Quería ia dicir que hai moita xente que merca o peso, non? Refiro ao peso de que un dos factores, aparte da calidade e que teña unha boa historia, un dos factores para mercar un libro é porque teña moita historia. Esta historia ten 500 páxinas e se contan de todo nelas. Hai moito que saber nesta viaxe a fin do mundo de Manuel Rodríguez, editada por Volanda. Xa saben, un agasallo magnífico para este Nadal. Marchamos, estamos en Santiago Sí, en Correo Televisión. Sexan moi felices.